Boas noites e benvidos aos deportes. O Auditorio Municipal de Ribeira serviu de escenario da entrega das becas do Concello a 25 deportistas do municipio nun acto que contou co presenzo do alcalde Manuel Ruiz e a Concelleira de Deportes, Juan Abrión. A localidade ribeirense contou nesta pasada fin de semana coa entrega das becas por parte do Concello a un total de 25 deportistas do municipio Estes acudiron a un acto que contou ademais coa presenza por parte do Executivo Local, como o alcalde Manuel Ruiz ou a Concelleira de Deportes, Juan Abrión. Desearvos un ano máis os este ano que pasa, que, bueno, eh, visto lo visto, levades un ano casi paraos, esperamos que o ano que ven que entredes cas mismas ganas que tuvestes no 19. E eh, nada, pois que, que se reconocebose os méritos, eh, que teñades un, un ano 21, pues, tamén cheo de éxitos eh, a mellorar canto máis podades. Os futuros olímpicos Ana Peleteiro, Brion e Alex Vidal Parada repetiron coas becas Tokio, dotadas con 3.000 euros cada unha. Tamén foron becados María Vidalas, Iván Parada, Juan Manuel Pérez, Manuel Parada ou Jorge González ademais de Alejandro Paz, Elena Pérez, Irene Montemuiño, Paula Castrelo, Alexandre Lages, Laura Dosil, Carlos Argibay ou Laura Laiño. Sen esquecer a Diego Martínez, Beatriz Romano, Lucía Montemuiño, Inés Gómez, Ainara Pardal, Borja Domingos, Franco Martínez, Uxia Gude Gude, Adrián Pego, Lois Tomás e Juan Vicente Figueiras. Difícil, eu digo moitas veces, pois xa que en un sitio pequeno como o noso, tuveramos unha olímpica nas pasadas olimpiadas, que en estas olimpiadas, que espero que se celebren no ano 21, podamos ter tres deportistas olímpicos, que cando empecemos a leer o que son os méritos, estamos a falar de campeonatos de Europa, de campeonatos do mundo, e, polo tanto, ao final, pois son unha peza fundamental do que é un pueblo, do que debe ser unha promoción fora de Ribeira, non? O acto concluiu cunha foto de grupo.